Que tal, boas noites? Xa se coñecen os galardoados cos premios Cidade de Pontevedra 2017 dos que falamos de seguido. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. O psiquiatra Víctor Pedreira e a Escola de Xadrez de Pontevedra son os elixidos como os novos premios Cidade de Pontevedra 2017. O xurado destacou a Pedreira pola súa defensa inquebrantable da sanidade pública e no caso da Escola de Xadrez de Pontevedra salientou a súa vertente escolar, social e solidaria. Xa temos premiados dunha nova edición dos Premios Cidade de Pontevedra. Son Víctor Pedreira na categoría de persoa física e a Escola Xadrez de Pontevedra na categoría de persoa xurídica. A presidenta do xurado, Carmen Fouces, indicou esta mañá que houbo unanimidade. Por iso, un pouco máis de media hora, xa estaban decididos os galardoados do 2017. Carmen Fouces deu os parabéns a todos os participantes e destacou as características de cada un dos premiados. No caso de Víctor Pedreira, lembrou que foi unha candidatura presentada pola Asociación de Familiares e Amigos de Persoas con Enfermidade Mental de Pontevedra. Por a súa defensa inquebrantable da sanidade pública, forma parte da plataforma SOS Sanidade Pública desde o seu inicio e é un referente da psiquiatría moi vencellado ao Concello de Pontevedra. Pontevedra, a súa cidade e aos seus 40 anos de traxectoria profesional que leva desenvolvendo na cidade. No caso do premiado na categoría de persoa xurídica, a Escola de Xadrez de Pontevedra lembrou que se trata dunha candidatura presentada polo Casino Mercantil e Industrial da cidade. 16 anos de historia, unha labor en varias vertentes, na vertente escolar, ensinando e achegando o xadrez aos escolares da cidade durante todos estes anos, a vertente social que abre as súas portas a todas as persoas que se queiran achegar ao mundo do xadrez e a facer do seu ocio e do seu tempo libre algo productivo, porque de ben é sabido que o xadrez é unha das actividades intelectualmente máis importantes para desenvolver como no ámbito do ocio, e despois ten tamén unha vertente moi solidaria cas viaxes que está a realizar todos os anos aos campos de refuxiados sirios e de Xordania. Os premios que levan o nome da cidade entregaránse como cada ano nun pleno extraordinario de honra que se desenvolverá no Teatro Principal o día 20 de xaneiro a partir das 12 da mañá, día, por certo, de San Sebastián, patrón da cidade. Falamos agora do noso monte. Esta mañá foi presentada unha proposición de lei por iniciativa legislativa popular coa fin de recuperar o bosque autóctono de Galicia. Un grupo de colectivos impulsores desta iniciativa veñen de anunciar a necesidade de recoller ata finais de marzo 10.000 sinaturas para poder presentar no Parlamento galego esta iniciativa coa fin de salvar o bosque galego do lume e tamén dos eucaliptos. A CIGA, Fruga, a Organización Galega de Montes en Mancomún, Adega, Irmandade, Illa de Tambo, Asociación Monte, Pituco, Umia Viva, as federacións de asociacións veciñais Castelao e Teucro, a APDR e Vai polo Río, veñen de presentar unha proposición de lei por iniciativa legislativa popular para a protección e mellora dos hábitats de bosque autóctono, a racionalización da xestión do monte e a loita contra os incendios forestais. Nos entendemos que o bosque autóctono ten un carácter claramente xa non só defensor do medio ambiente e da fauna, senón tamén incluso ten maior fixación, maior capacidade de generar a largo plazo, porque como temos que traballar en este tipo de plazo, traballar para conseguir maiores beneficios tanto no punto ecolóxico, social, como incluso no económico. A campaña de recollida de sinaturas se prorrogará ata o vindeiro 24 de marzo. Dende a Federación de Veciños Castelao quixeron lembrar esta mañá que un monte 100% galego salva vidas. Todo o mundo pudo ver que unha pequena chaira de bosque autóctono salvou unhas persoas de que quedaran queimadas. Xa non é só polo medio ambiente, é polo peligro que conleva unhas plantacións de monoplantación de eucalipto en todas partes. Para esta campaña se instalarán mesas informativas en zonas concorridas da cidade para que a veciñanza que estea de acordo coa proposición poida secundala coa súa asinatura.
Ademais, tamén se darán charlas e se promoverán mocións nos concellos e nas deputacións de toda Galicia. A Consellería de Infraestructuras enviou un escrito para lembrarlle os concellos de Pontevedra e Poio que son os encargados do mantemento da iluminación eléctrica na Ponte da Barca, despois de que os veciños mostrasen o seu malestar pola falta de luz nesta infraestructura. O alcalde de Pontevedra asegura que nunca vira cousa igual e non entende que mantemento é necesario cando que hai que levar a cabo con carácter urxente, dixo, e a reforma da ponte. En todo caso, que se arregle por outra vía, non? Porque además que hasta cantos puñemos nós? 5 e o Concello de Pollo outras 10, que non sei, supoño que estarán todos conectados a Pontevedra, non? Pero a mí non me preocupa, pero creo que é un debate que non é o trascendente, non? O sea, vanse arreglar a perigosidade que hai na Ponte da Barca, vanse cambiar esa estrutura que está voando, tío, es que eso é o importante, que urxe mellorar a seguridade. E dentro da seguridade, agora, eu non vou a poñer bombillas cando van cambiar dentro dun... Dixeron que iban a empezar prácticamente, que vamos a cambiar as luminarias, poñer as bombillas, que non ten moito sentido, eso, O alcalde de Pontevedra recibiu esta mañá o novo coronel da Comandancia da Garda Civil da cidade. Lores dixo que está orgulloso de que sexa un galego o que rexente este posto e durante os máis de 30 minutos de encontro explicoulle cal era a relación do Concello coa Garda Civil a día de hoxe. Puxenlle un pouco tanto un pouco da cidade e das relacións que mantemos coa Policía, coa Guardia Civil, coa Policía Nacional ou coa Brilá, efectos de colaboración en eventos deportivos, en seguridade cidadá, en seguridade viaria, etc. E nada máis, desexarlle que o seu mandato sea ben. En mi política va a estar siempre, independientemente de la prevención, va a estar la investigación. Creo que es un punto muy importante a desarrollar. Efectivamente, trabajamos con un número de efectivos muy concretos y muy determinados del que es imposible salir, pero por lo que he visto en el poco tiempo que llevo, los que trabajan, guardias civiles en investigación, están muy capacitados y dedican muchas horas de su trabajo. También la prevención. Entonces, lucharé por mantener o por lo menos para intentar estar al 100% de plantilla. O novo coronel da Comandancia da Garda Civil dixo que chegaba a Pontevedra con moitas ganas e que aínda se está poñendo o día de todos os temas vencellados coa cidade. O coronel dixo que a investigación ia ser un dos piares do seu mandato na Boa Vila e para iso asegurou que é consciente de que conta cun amplo equipo de profesionais. Jorge González Veiga dixo que asume este reto con moitas ganas e tamén con ganas de facelo ben. En relación aos índices medibles de seguridade cidadá, o coronel indicou que xa se foron reducindo nos últimos anos e que na actualidade estamos falando de índices que son asumibles e difíciles de mellorar. Comisións Obreiras, a CIG e UGT reclamaron unha vez máis as portas da subdelegación de Pontevedra o indulto para Serafín Rodríguez e Carlos Rivas. Dende os sindicatos criticaron que a subdelegada Ortiz non os queira recibir nin tampouco manter un encontro con eles. Un dos afectados e os voceiros sindicais agardan que o indulto, polo que levan esperando máis de 9 anos, chegue canto antes. Pois estamos á espera dunha resolución do indulto, e xa levamos 4 anos, fixo agora en enero. Estamos un pouco cansados de esperar porque non podemos volver á nosa vida normal estando pendente do goberno que nos diga algo. Temos que exixir unha vez máis que Carlos e Serafín non cometeron ningún delito. Si cometeron algún delito foi defender os intereses lexítimos da clase traballadora. Nos parece tremendamente injusto que ahora mismo ainda teñan Carlos e Serafín cercionado en duda o seu dereito á liberdade porque, como decía antes, non cometeron ningún tipo de delito. É indecente que siga habendo obreiros que poidan correr risco de entrar en prisión cando os delincuentes de cuello blanco e a corrupción campa as súas anchas, cando traballadores, por defender os nosos dereitos, mobilizámonos, imos ás folgas, combatimos, aínda coa lousa do Código Penal e da Lei Mordaza, a injustiza e a brutalidade da explotación e das reformas laborais e da pobreza e miseria que vivimos a día de hoxe e que se manteña unha situación como a que estamos aquí hoxe denunciando. O único que estamos aquí é iso porque a subdelegada non nos recibiu despois de varias tentativas e consideramos que basta xa que estes dous compañeiros, tanto Carlos como Serafín, teñen que estar xa en liberdade con un indulto firme encima da mesa.
Serafín Rodríguez e Carlos Rivas, afiliados da CIGA e da UGT, foron condenados a 3 anos de prisión por participar nun piquete en Vigo durante unha folga de transporte no ano 2008. O delito recollido no artigo 315.3 do Código Penal castiga a vulneración do dereito do persoal que aquela xornada de folga quería traballar. A sentenza foi ratificada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e agora os dous representantes sindicais dependen da decisión do Goberno para a concesión do indulto. Se non o autorizan, ambos entrarían en prisión. Repasamos agora outras noticias deste xoves en Pontevedra. No partido xudicial de Pontevedra encoáronse entre o 1 de xaneiro e o 30 de setembro de 2017 un total de 28 procedimentos relacionados con ordes de protección a vítimas de violencia de xénero. Todos foron tramitadas a petición da vítima, pero só 9 foron adoptadas. Outras 19 foron denegadas polos xulgados. No partido xudicial tamén se recibiron un total de 207 denuncias por casos de violencia machista. A Garda Civil investiga un mozo de 16 anos como presunto autor dun suposto delicto contra a seguridade viaria. O menor conducía un vehículo a motor sen ter o permiso de conducir. Foi localizado na parroquia de Campaño cando ia acompañado da súa tía, que tampouco contaba coa autorización administrativa para conducir vehículos a motor. A Concellería de Promoción Económica de Poio, dirixida polo socialista Gregorio Agís, impulsa unha serie de seminarios formativos en xardinería e hortas ecolóxicas para buscar novas saídas laborais para o desempregado do Concello. O obxectivo é dotar a estas persoas de novos coñecementos que faciliten a súa reinserción no mercado de traballo. Os colectivos ciclistas acadaron esta mañá en Pontevedra o compromiso de todos os grupos representados no Parlamento galego para demandar á Xunta a través dunha proposición non de lei a mellora da seguridade viaria na estrada N550. Para isto piden a reducción de velocidade a 50 km por hora no treito de concentración de accidentes e tamén insisten no uso da P9. A insistir en o uso da AP9 e intentar buscar unha forma de rebaixar o custo, a ver se é posible con Fomento, para que a maior parte dos vehículos no enlace de Vilaboa collan a desvío e non usen a Nacional 550. E o mesmo os que atravesan a cidade, que usen ao que é a AP9 mentras non chega a 57, que será outra forma de reducir tráfico nesta Nacional. As asociacións de ciclistas aspiran a que a mellora deste viario inclúa a creación de beirarrúas transitables do maior ancho posible no treito dende a estación de servizo Repsol ata o cruzamento da estrada provincial. Igualmente tamén esperan que a mellora inclúa sinalización vertical remarcando a obriga de adiantar separándose 1,5 metros dos ciclistas. Ademais tamén volveron a insistir en que a vía verde debe ser unha prioridade para o cicloturismo. A mobilidade e a bicicleta é un uso atractivo turístico para a comarca. Para isto soamente falta a cesión de Pontevedra-Ponte Sampaio por parte da DIF, xa que Vigo e Redondela xa teñen confirmación desa cesión. O mar e o viño protagonizan os vindeiros minutos en Canal Rías Baixas cunha nova edición do Informar e do programa Orixe e Calidade. Nos volvemos mañá a partir das 9:30 da noite. Adeus.